O que abre o apetito a esta hora é un clásico nas tapas dos bares. A tortilla española, que tamén ten trucos e queremos que sexa excepcional. Hoxe nas Pontes celebran un campeonato para escoller a mellor. Os fogóns do Centro Integrado de Formación Profesional Paseo das Pontes prendéronos os gañadores de outras edicións como Ramón Rodríguez, do restaurante O Cabo, que amosaron a súa técnica na elaboración dun prato tradicional identitario que potencian desde a chamada revolución da tortilla gourmet. Estas actividades son que a idea de que digamos difusión ao centro, que digamos difusión a dous produtos como son a pataca de Galicia e o ovo de Galicia, e aos alumnos tamén nos vai favorecer na súa formación e ao mesmo tempo intentar integrarlos nun mundo real de traballo. Ás 11 da mañá os 27 participantes no certame puxéronse mans á obra para elaborar as súas propostas. Preferimos la patata, le damos un último toque al pedir, se hace al momento la tortilla y los huevos, buenos huevos, patata bueno que neve cuando se puede. Hacerla con mucho cariño, básicamente, ¿sabes? No hay ningún secreto especial, usar una buena patata, un buen huevo. No es ningún secreto en concreto, sino que es la experiencia. Hai propostas de todo tipo, ousadas como a de Teo, que lle engadiu croissant, e outros xogan con xamón, o pemento ou o chourizo e mesmo os lagostinos. A técnica no laminado da pataca, o sal en cru ou non, o punto de fritido e o tempo de selado marcan despois a diferencia. O gañador coñecerase esta tarde e clasifícase ademais para o Campeonato de España.